O Pleno de Novembro aprobou definitivamente despois de que quedaran sobre a mesa xa en setembro de 2016 e volveran a modificación da Ordenanza Fiscal reguladora do Imposto sobre Construccións e Instalacións e Obras e da taxa por licencias e servizos urbanísticos despois de resolver as alegacións de por chantada para estes regulamentos As propostas da CUP serían desestimadas na práctica o que non contenta nin o edil de por chantada nin os do PSDG. Pro grupo de goberno hai unha rebaixa fiscal importante que era o sentido destas modificacións. É un tema que habíamos aprobado en plena anterior, bueno, pues, que nos fixo unhas reclamacións un, en tempo e forma o, um, o portavoz o Conselheiro de Porxantada e eh, e, bueno, pues ahora están en perfecto estado de, de vixencia e co vigor máximo para poder eh, descontar a cuantía que no seu sé, momento eh, acordamos. Despois de ter afirmado o alcalde, tanto en Comisión Informativa como no propio Pleno, que non era necesario o informe económico de intervención, presentamos unha alegación e agora dános a razón e resulta que sí que era preceptivo ese informe económico de intervención o o alcalde dixo que el que non mentira, que iso que que foron os servicios económicos, cambiaron de parecer, aquí a culpa sempre a do demais, pero como lle lembramos no propio pleno no mes de decembro do de 2016 trouxeron ese punto, tuveron o que retirar porque naquele momento tamén faltaba o informe económico e e agora podemos as mesmas, e entón o que fan agora é aceptar en teoría as nosas alegacións, pero non hai un informe económico propiamente dito, senón que o cae un informe técnico Eh, sobre o que se pronuncia despois tamén un informe de intervención, pero que tampouco se está avalando nada disso. E en todo caso, o que ese informe técnico di de que suporía a, a modificación fiscal que, que formularon agora ou que agora vai pasar a aprobación definitiva, estamos falando de 4.000 euros ao ano de, de rebaixa fiscal. Se si iso que presentamos como a gran rebaixa fiscal aos nosos gandeiros, pois é un pouco... Bueno, un... Non é serio, non, eh, o que non se poden dar é cifras, como se despois se dicía no pleno, que se iba, se iba a supor un 20% de reducción en no, novas naves e tal, non, porque iso porque non, os datos non casan, non? os propios técnicos do Concello están dicindo que isos non son os datos. Se nos presenta unha ordenanza sen un informe económico-financiero no seu momento, eh, mestúranse unha serie eh, de temas nos distintos epígrafes da ordenanza, panteóns, eh, almacéns, instalacións deportivas, e eh, logo demais entendemos que non se fai unha aposta clara por beneficiar un sector estratégico para a chantada como é o sector gandeiro. Eh, todos estes aspectos se recollían, repito, nas alegacións, e eh, existía unha certa confusión na proposta que traía o grupo de Inta ao eh, pleno, porque por unha banda dicían que aceptaban as alegacións, pero por outra o único que remitían era un estudo financiero. Eh, preguntados eh, na sesión plenaria, aclararon que o único que admitían desas alegacións era o estudo económico, pero o que se nos presentou non era un estudo feito dende a intervención municipal, senón eh máis ben un Unha, un estudo breve eh, que fixeron dende o Departamento de Arquitectura. Esa aposta clara polo rural non se produce. Non pode o señor alcalde dicir que se vai a producir unha rebaixa, que unha rebaixa mínima eh, e que non implica poñer toda a carne no asador agora de beneficiar os nosos veciños deste sector.